Tócame rematar antes de someternos ás preguntas que haxa. Eu, moi brevemente, quero dicir simplemente parabéns e grazas. No? Si este traballo feito durante anos por don Luís Espada e por Víctor, que está tamén aquí connosco, co apoio incondicional do Consello Social non estivera feito, habría que empezalo, porque para nós é absolutamente imprescindible contar con un canal billectivo de comunicación cos nosos egresados. Nos precisamos saber, por unha banda, cal é o futuro profesional que lle espera aos nosos egresados, cales son as realidades ás que se enfrontan e tamén ata certo punto modular as nosas titulacións cando detectemos algunha eiva, no? Neste senso que comentaba don Luís, no? Depois de que ás veces comenta pois tiven que estudar idiomas ou tiven que estudar tal cousa, pois sei que é importante para nós ter esa retroacción, esa retroalimentación e poder mellorar a nosa oferta. Por outra banda, é importantísimo tamén para crear este sentimento de identidade, non? Eu creo que todos os egresados da Universidade de Vigo poden sentirse orgullosos da súa institución, pero de algún xeito ata de agora estaban un pouco desvencellados. No? Queremos que este portal nos vai a servir para facer a comunicación cos nosos egresados e tamén, como decía antes, para facerles chegar unha oferta de formación continua, que tamén pensamos que no mundo actual, no cal a tecnoloxía e as novidades nos eidos científico, humanístico, xurídico, social e tecnolóxico son tan evidentemente aceleradas, pois é preciso de cando en vez achegarse de novas aulas e seguir facendo esa formación continua. Daquela, como decía, neste momento estamos nun momento que, aínda que non queiramos calificar de histórico, sí que é moi importante, porque pasamos de ter estudos que cristalizaron nunha serie de libros que nos dan información moi potente a ter xa un canle que é institucional e no cal os estudantes, os anteriores estudantes, os egresados, poden contactar connosco e nós podemos contactar con eles. Por eso aproveitamos este acto para invitar a todos os nosos egresados, se non están xa dados de alta polo traballo feito por Víctor e por don Luís, pois que contacten a través da página web e que se inscriban no noso observatorio. E sen máis, agradecendo ao presidente do Consello Social o esforzo de todo o Consello Social e o equipo, este equipo magnífico que leva anos traballando nunha labor bastante callada, bastante intensa, Luís Espada e Víctor Martínez Cacharrón, pois dando as grazas, pois nos sometemos a todas aquelas preguntas que queirades facer. Moitas grazas.